Estás ben? Tes que andar con máis cuidado. Abriu un ollo e alí de pé diante súa, mirándoa con expresión preocupada, estaba un mozo. Era alto, cunha chaqueta negra larga moi extraña nos sombreiros, con grandes solapas. Dun peto da chaqueta asomaba unha baralla francesa e do outro lado un pequeno coello branco sacaba a cabeza e movía as orellas. E os seus cabelos, que chegaban ata os sombreiros, eran dunha brillante cor púrpura e baixo estes, na fronte, levaba un pano verde atado. O seu rostro era enfeitizador, con media cara tatuada como con manchas de leopardo que baixaban polo seu pescozo e perdíanse dentro da roupa. E o máis impresionante de todo, os seus ollos, un azul como o ceo do verán e o outro da cor do ámbar. Ante tal visión, a moza ruborizouse e mirou a Chan. O rapaz sorriu e agarrouna dun brazo. Seguro que estás ben? Olivia fixo que a soltase cun brusco movimento. Sí que estou ben, sí, e se me desculpas. Arrincou con intención de ir cara onde debía estar facía xa 20 minutos. Oe, podese saber que facías aquí? Con cara de circunstancias, pensouse aquel aposto rapaz estaría compinchado cos outros e acordouse do que ia suceder ali nuns instantes. Mira, non teño tempo de che dar explicacións. Non sei se ti tamén terás algo que ver, pero non penso deixar que se cometa ningún crime, e menos na miña presencia. Dando media volta de novo, comezou a apurar, pero o mozo volveu a agarrar do brazo. Olivia detívose e permaneceu sen se mover, dándolle as costas. Na súa mente xa estaba a imaginar un coitelo atravesándoa por detrás. Para, de que me falas? Un crime? Non te vayas. Explícame, por favor. O tacto da súa man sobre a súa pel e aquelas palabras entrecortadas provocaron un remuíño no seu ventre e o seu corazón comezou a latir máis rápido do normal. Un famélico león entrou paseniño pola pista. Dirixiuse a unha esquina cara ao público. Este botou un berro do susto cando un longo látego bateu no seu lombo. O león soltou un lamento e recuou. Unha silueta asomou, cunha luz que alumeaba por detrás. O león seguiu a andar arredor da pista. Ao chegar á altura duns rapaces que estaban no público, cada un co seu algodón de azucre rosa, ruxiu, e os rapaces comezaron a chorar. O longo látego agarrou ao felino por unha das patas traseiras e foi arrastrado cara ao centro do escenario. A súa domadora era unha muller alta, con pelo louro atado nunha simple cola e cunhas grandes gafas de sol que lle tapaban toda a cara. Pero onde vai esta muller? Vai acabar isto e segue sen aparecer. Vaina buscar, Elvis, e se non a atopas, vou eu. Díxolle Marta ao moniño, e este deu un chimpo e marchou na súa busca. Igual se sentou noutro lado, que eu non me explico. Non sei, Vidro, non sei nada. A ver se Elvis a atopa, como lle dixen. E continuaron a comer flocos de millo mirando como aquela seria muller facía do felino o que lle viña en gana. A capitana contara ao mago todo o que vira e escoitara, e este non o podía crer. Comezou a mover un pé e botou as mans á cabeza. Que fago? O meu mellor amigo non lle van tocar un pelo, eses desgraciados. Nunca me inspiraron confianza. Sabía que eran mala xente, pero non imaginaba que pudesen chegar a tales extremos. Eu quero axudar. Xa tiña pensado facer algo. Ia ir avisar aos meus rapaces cando apareciches. O mago volveu a agarrar do brazo. De facermos algo, ten que ser agora. Quedan 3 actuacións antes da súa, así que debemos apurar e ir avisalo. A capitana dispúxose a seguir ao mago, cando algo saltou ao seu pescozo. Elvis, que fas aquí? O moniño tirou dela para que fose xunto aos outros. Agora non podo, isto é máis importante ca un espectáculo. O mozo fixolle unha sinal para que o seguise.
Ben, e se é preciso, vai correndo a avisar aos demais para que veñan o máis rápido que poidan. Prendeu un cigarro, mirouse no espello que había no chan e deulle outra calada. Johnny, aí estás. Vaite preparando, que estás a punto de sair. Xa estou preparado, señor. Sempre o estou. Así me gusta. O home, pese a súa cara de poucos amigos, sorriu e deulle as gracias por aparecer naquele circo mentres marchaba. O pequeno home volveuse mirar no espello, colleu o casco e colocouno ben na cabeza. Deulle outra calada ao cigarro e tirou no chan, pisando coas súas pequenas botas. Estaba listo para actuar. Johnny! Volveu a cabeza atrás e viu entrar 2 rapaces angustiados pola porta. Non podes actuar. Quero entenderte unha trampa, estás en perigo. Que estás a dicir, Cesius? É unha broma, non? Non é ningunha broma, eu mesma escoitei e vin os homes que pretenden asasinarte. E ti ves sendo... Preguntoulle o pequeno home quitando no casco. Son Olivia, Capitán Corvo, e... Mirou ao rapaz que estaba ao seu lado. Estamos aquí para salvarte. Eses compañeiros teus, o payaso, o gordo e a... Sí, Emanuel, Serguei e Pina. Que queren? Queren liquidarte para volver ser o centro do espectáculo. O mago e o escapista miráronse seriamente, ata que o segundo se sentou no chan. Coido que non van ter esa sorte. Condenado Emanuel, sempre argallando maldades. Vai ti ver se cando Diana dixo que a violar era a verdade. E todos pensamos que mentía. Oindo aquelo, Olivia estaba cada vez máis asqueada daquel home e desexaba darlle o seu merecido. Seguro que meteron algo no canón para que esbourase. É mellor que o inspeccionemos continuo. 10 minutos máis tarde oíron anunciar a actuación máis esperada de todas, baixo a atenta mirada tralo telón dos 3 maleantes e a dos 3 rapaces nas gradas que se olvidaran de que faltaban 2 membros ante tal emocionante función. Mirade isto. Está todo cheo de pólvora por dentro. Está claro que se me meto aí co casco e con todo non me enteraría. Prendería o cigarro e voaría polos aires. O interior do canón estaba cheo de explosivo e o pequeno home non daba creto que estaba a suceder. E agora que facemos? Haberá que llo dicir a Gutiérrez. Xusto nese momento entraban no cuarto os 3 delincuentes, co payaso encabezando o grupo. É que, Anano, non escoitaches que é o teu turno? Dicíalle mentre se achegaba cada vez máis a Johnny. Mais quixeras que actuase, pero non xa de caer esa breva. Dis que non? Emanuel agarrouno polo traxe e levantouno a 1 metro do chan. Quen crees que és? Pensas que por aparecer aquí da noite para a mañá pode facernos sombra aos veteranos? Estás moi equivocado. Ti és un ninguén, un anano deforme que no seu día conmoveu a directora e se converteu nunha atracción de feira. Mentres os demais temos un posto de traballo aquí, ti é soamente unha atracción, unha abominación. Pero os teus días de fama xa tocaron a súa fin. Solta-o! Berrou o mago, dándolle unha patada nas costas. Ao que o forzudo respondeu agarrando dos 2 brazos e tirando deles cara atrás, o que lle impedía moverse. Deixadeos en paz! Os 3 maleantes miraron á moza, pois non se decataran de que estaba ali. E de quen diaños és? Outra mona de feira? Pina! A domadora entendeu o do pelo verde e con brazo agarrouna do pescozo, case asfixiándoa. Non lle toques ningún pelo, Pina. O forzudo apretou máis a Cesius e este berroucador. Ben, imos facer o seguinte.
Matamos vos aos tres aquí e agora ou ben o anano sae facer o seu numeriño e esboura como un heroe el soiño. Deixo nas túas mans, pero tes 10 segundos. Comeza a conta atrás. E o payaso comezou a contar. 10, Johnny non sabía que facer. Nin que dicir, nin sequera podía pensar con claridade. 9, Aqueles tres non se deran conta de que un pequeno mono pirata acababa de saír correndo en busca de reforzos. 8, Johnny, pero que fas? É o teu turno. Pero que? Gutiérrez quedouse na estancia mirando as 6 persoas que ali estaban. Que pasa aquí? O público comezaba a preguntarse que pasaba, pois a actuación que máis esperaban facíase de rogar. Entón, unha das acróbatas saiu á pista e pediu desculpas, que houbera un contratempo pero que estaba a ser amañado e que non se preocupasen. Agora que recordo, Elvis non volveu. Onde se meterían? Preguntaba un extrañado Mou. Pois isto non é moi normal, así que quedade aquí se queredes. Eu vou nos buscar. Pero Marte, se non volves ti tampouco, eu digo que de ir vayamos os tres. Vidro deulle cun cóbado a Mou para que se erguese, pois o maior dos tres xa estaba en pé. Rapaces, mirade, é Elvis. O pequeno moniño achegábase a eles a todo correr, botándose nos brazos do máis novo e, cunha serie de sinais e movementos, os mozos entenderon que algo malo estaba a ocorrer e dispuxéronse a seguilo. Podedesme explicar que vos pasa? Estades a pelexar? Exixo sabelo. Agora. Preguntoulles o director a aqueles 6 cun ton neurótico. verás, señor, o que pasou foi que o seu pequeno amiño non quería sair a actuar. Troulle medo escénico. Dicía que dentro do canón estaba moi escuro e que non podía entrar. Eu dixenlle que tiña que sair, que sen el non había espectáculo. E entón puxose a insultarme. Chamoume borracho e díxome que non me facía falla vestirme e pintarme como un payaso porque xa o era. Intentei reactuar con el, pero non houbo maneira. Despois chegaron estes dous a defendelo e a faltarme o respeto e ao final tivemos que chegar a isto. Olivia estivo a piques de berrar dicindo que era mentira, pero Pina deuse conta e apertouna un pouco máis. Johnny, defraudasme, pero eu sei que podes sair aí. Veña, eu podo axudarte. Dá mamán e saiamos á pista. Señor, Tras un longo silencio, dándolle voltas á cabeza, respondeulle. hoxe non podo actuar, estou mareado. Sinto, de verdade, limparei ben o canón e deixareino para mañá. Pero hoxe non podo... Como? Tes que sair aí. A xente comeza a queixarse. Se non saes, quedaremos mal todos. Solamente te esperan a ti. Veña. Iso, Johnny, sae. Non nos defraudes. Nin aos teus compañeiros, nin ao teu xefe que tanto confía en ti, nin ao teu público que tanto te admira. Veña, que xa te meto eu. E, sostendo no aire, comezou a introducilo no canón mentres o pequeno facía esforzos por non entrar. Sóltame, Manuel, solta. A domadora afrouxara o pescozo de Olivia e esta aproveitou para darlle un cabezazo cara atrás, o que a deixou sen sentido un instante, tempo suficiente para se erguer e soltar o amago e acudir á súa muller. Olivia sacou o seu trabuco e apuntou ao payaso. Vos estades tolos. Pódese saber quen diantres es ti. Gutiérrez botara as mans á cabeza ante tan violenta situación.
Eu son o capitán Corvo. E estes 3 maleantes querían liquidar o seu home bala. Eu mesmo os escoitei argallar o plan, ademais de que ese individuo, sinalou co trabuco outra vez a Emmanuel, intentou abusar dunha rapaza do seu grupo, e os outros 2 non fixeron máis que rir co caso. Non vou permitir que escoria como esta faga mal a quen non o mereza, así que ti, fixo un aceno coa arma, vai soltando, e vos os 2 apartade do medio. Isto é incrible. O meu circo. Non me podo permitir perder clientes. Non. Sairei eu. E dito e feito, apartou ao máis baixiño, máis ao paiaso e empurrou o canón cara á pista. Non! Pare, vai esbourar! Olivia saiu correndo cara a Gutiérrez cando Pina volveu a agarrar e, dun golpe na cabeza, fixolle caer ao chan. Todo se volveu negro para a capitana. Emmanuel sacou un coitelo e tentou cravarlle a Johnny, pero este era demasiado escorredizo. Mentres, o forzudo corría detrás de Cesios sen o dar pillado. Nesa intre, Marte, Vidro, Mou e Elvis apareceron. E, ao ver a Olivia tirada no chan, foron directos a ela. Serguei viunos e dun puñazo tirou o do parche no chan. Marte encendeu e soltoulle outro na cara, mentres Pina collía a Mou rodeándolle o peito con forza. O mago estaba libre nese momento, así que dirixiuse a moza e, collendo en brazos, dixo unhas palabras e un forte estrondo fixo retemblar toda a carpa. Olivia abriu os ollos lentamente. Doíalle a cabeza e comezaba a sentir un pitido extraño nos oídos. Que... O mago deitara na herba de detrás da carpa e puxérase enriba para que non sufrira os efectos da explosión. Que pasou? Sentouse de golpe. Johnny? Que pasou? Tranquila. Pina golpeoute e deixoute inconsciente. Despois chegaron 3 rapaces co teu mono e a liorta seguiu. Aproveitei que estaba só para te sacar dali cun dos meus trucos. A rapaza mirou ao seu arredor e viu como a xente saía correndo e berrando do circo, que tiña a metade da lona en chamas. Os meus rapaces, por que me salvaches soamente a min? Intentou erguerse, pero volveu caer sentada. Descansa un minuto. Non ves que aínda non estás ben? Puxolle unha man na fronte e esta comezou a brillar como se fose un sol. Uns segundos despois, Olivia xa non estaba mareada. Son un mago de circo. Os meus trucos non son tan bons como me gustaría. E ti estabas tirada no chan. Non podías nin fuxir, nin te defender, nin nada. Por iso fixen. O circo voou polos aires. Non sei o que sucedería aí dentro, pero ímolo descubrir agora. O interior da carpa estaba prácticamente baleiro. Apenas quedaba unha persoa ali. Soamente a acróbata que actuaba antes do incidente se hacía no chan, e a outra, a súa irmá pequena, choraba sen consolo aos seus pés. O canón estaba feito pedazos, e de Gutiérrez non había máis que cachos de carne queimada e xiróns das súas vestiduras. Na zona dos vestiarios, Vidro permanecía deitado, mentres Marte se incorporaba xunto súa. Mou e Elvis estaban agachados nunha esquina, en forma de bola. Emmanuel comezou a erguerse e, medio mareado, golpeou cun pé os corpos de Pina e Serguei. Os que se moveron lentamente e, uns segundos despois, saían o máis rápido que podían pola porta de atrás. «Rapaces!» A moza foi correndo a xunto Vidro, que abriu os ollos e lle dixo: Cheguei ao paraíso. Olivia riu. «Non estás no paraíso, non? É mellor que non o estés». E de seguido deulle unha forte aperta. Os outros 3 achegáronse e Elvis saltou ao pescozo da moza. «Elvis, menos mal que estades todos ben. Sinto, de verdade, non puiden axudarvos». Alzou a mirada e viu ao mago ali de pé, mirando-a fixamente. «Gracias por salvarme a vida». O mozo chegouse e agarrou na da man. Non dixeron unha palabra, limitáronse a mirarse. Marte, que desde a primeira vez que vira aquela rapaza quedara prendado dela, sentiu un pequeno pinchazo no peito e interrompeunos. Olivia, é mellor que marchemos antes de que nos poidan acusar de algo. A
A rapaza mirouno e asentiu. Entón acordouse dun detalle. E Johnny? E os outros? Marte díxolle que os 3 delincuentes fuxiran, que deixounos ir porque non sabía como estaba o seu irmán, pero non sabía nada do home balá. Estou aquí. Unha voz en ton moi baixo proviña do alto. Todos miraron cara arriba e ali, colgado dunha cortina, estaba o pequeno mozo. Son os problemas de pesar tan pouco. A mínima saio voando. O seu compañeiro axudouno a baixar, mentres os tripulantes dispúñanse a marchar. Acabouse, Johnny. Xa non temos compañía. Os que non faleceron na explosión marcharon a correr e ben ves o que se podía confiar nalgúns. Os dous mozos baixaron a cabeza apenados. Olivia mirounos. Podedes vir con nós? Imos coller o barco. Non temos un rumbo fixo, pero somos libres. E ademais hai oco de sobra. Eu, como capitana, acepto-vos sen dúbida. Ao máis baixiño ilumináronse os ollos e, prendendo un cigarro, ante a mirada de susto dos outros, deu un paso á fronte e dixo con voz seria e clara. Pois eu vou con vos. Salváchesme, e sen me coñecer de nada. Síntome en débeda contigo, capitana. Olivia sorría docemente e mirou para o guapo rapaz. E ti? Ven con nós. O mago dubidou uns segundos e indo paseniño cara á rapaza, respondeulle. Eu non podo. Non nacín para ser pirata. Nacín para isto. Este é o meu mundo. Do teu mundo soamente quedan cinzas. Con nós podes ser totalmente libre e comezar unha nova vida. Todos xuntos. Johnny foi cara ao mago e agarrouno dun brazo para que fose con el. Pero el fixolle un xesto de negación coa cabeza e acaricioulle as súas azuis melenas. Sinto, pero non podo ir. Como non ían seguir insistindo, deron media volta e iniciaron a marcha. Olivia quedaba de última, mirando. E que vas facer agora? Non o sei moi ben. Percorrerei estas terras e, xunto co meu talento e a maxia, malo será que non consiga algo bo. Por certo, son cesios, que non nos presentamos antes. Olivia. E deronse a man, que mantiveron agarrada un instante. Olivia Corvo. A min parecesme máis un bengalí vermello ca un corvo, sen lugar a dúbidas. Un bengalí vermello? Que é iso? Pois... O mago meteu a man no interior da chaqueta, buscando algo e, cando quitou a man, tiña un pequeno paxaro coa plumaxe totalmente vermella. É isto. Este paxariño é un bengalí vermello. Ten a plumaxe da mesma cor que os teus cabelos. É fermoso, non si? A bofé que o é. A rapaza esbozou un enorme sorriso e volveu mirar ao mozo, borrándose aquel xesto de golpe. Cesius volveu meter a man noutro peto. Espera un segundo. O que sacou era unha bola de cristal do tamaño dun puño. Se poñemos o pequeno bengalí en riba desta bola... Puxo o paxaro exactamente como dicía e soltouno, sen este se mover. E lle dicimos adentro, pero temos que dicir á vez. Olivia volvía a sorrir e dixeron á vez. Adentro! Adentro! O mago soplou e unha nube de purpuriña cubriu a bola. Listo? Todo teu, bengalí. A moza quedou abraiada. A bola de cristal, que antes estaba baleira, agora tiña dentro unha pequena árbore e podíase ver revolotear un pequeno paxaro vermello, que cando se achegaba aos bordes do cristal facíase máis grande, e cando volvía á árbore do centro, facíase diminuto. Gárdao e coidao. E espero que cada vez que o vexas te acordes daquel mago que coñeciches tal día como hoxe. Olivia colleu a bola nunha man e observou o paxariño. Cando alzou a vista, o mago desaparecera.